Síntome na miña casa, Valdeorras é sempre casa de empresarios e, polo tanto, estamos na casa dos empresarios. Estou aquí como Conecta Ourense Rural, unha iniciativa que está impulsada pola Confederación Empresarial de Ourense e co apoio do IGAPE, da Xunta de Galicia e da Oficina Económica de Galicia. Esta iniciativa, como moitos de vos sabedes, ten a finalidade de achegar recursos, apoios e financiamento a todas as empresas da comarca. Esta mañá atopámonos nun lugar emblemático, a Casa Grande de Viloia, grazas ao apoio a súa presidenta e anfitriona, a Mari Carmen González, a quen quero agradecer moitísimo a súa presencia e a súa colaboración sempre inestimable, tanto como delegada especial da Diputación de Valdeorras, como presidenta de GDR e tamén como alcaldesa de Carballeda. E tamén quero saudar e agradecer a asistencia dos representantes dos concellos da comarca, de Margarida Pizcueta como concelleira de Cultura e Educación do Concello do Barco, que ademais nos quedeus gentilmente os ardís que despois ao remate tomaremos ese viño networking. A Patricia Lamela, como alcaldesa do Concello de Larouco, a Enrique Álvarez, alcalde do Concello de Vilamartín, e a María González, do Concello da Rúa. Grazas por estar aquí. Esperamos que esta xornada sexa de agrado para vos. Como representantes dos concellos, convidávosvos a que podamos facer e replicar estas xornadas nos vosos concellos e seguir sumando empresas, seguir sumando coñecementos, seguir sumando, ao final, o que son recursos e apoios para as empresas que temos na comarca.